Fin de semana de festa na Ribeiriño Conchido. A Asociación Veciñal impulsa a terceira edición das festas nas que a música, a troula e a comida serán protagonistas. A primeira fin de semana de xuño ven acompañada de celebracións na Pobra, concretamente na Ribeiriño Conchido. O lugar encheras este sábado de ambiente, música e diversión grazas ao impulso da Asociación de Veciños que por terceiro ano seguido organiza as festas do pobo. Que nos iba a dicir fai 3 anos que íamos chegar a esta terceira edición da festa de a Ribeiriño Conchido, que nos íamos consolidar entre as festividades aquí da comarca do Barbanza. Bueno, este ano podemos asegurar aos veciños da nosa aldea que a música e a troula non vai parar durante toda a xornada, non? Temos, dividida a festa en 3 partes, non? Comezaremos co tradicional pregón que este ano dará un veciño que, chegou fai pouquiño á aldea coa súa familia, coa súa muller e co seu neno, fai 3 aniños, pero, consideramos oportuno darlle este privilexio porque, foi unha familia que se integrou moi ben entre a veciñanza. E queren que conte a súa vivencia ao integrarse na comunidade e o arroupo que recibiu da veciñanza. O pregón dará o pistoleiro de saída a unha xornada marcada pola música. Progresivamente xa lle daremos paso que co grupo Open Drink e co grupo de gaiteiros os da Boina e cos DJs DJ Animatón e DJ Gilito. Con quen se dará paso á sesión tardeo. Que co palco Euforia Disco Show con 3 DJs daqui do Concello, que sería Cristina Sabás, unha veciña daqui da nosa aldea, Manu X de Boiro e Xacobo Mínimo de Rianxo. Pola noite pois teremos como novidade este ano pois a Orquestra Marbella e ao finalizar a Orquestra Marbella contaremos tamén con outro DJ, Marcos Magán. Outro punto principal será o xantar do mediodía. Pulpeiro e churrasco para todas as familias e persoas que se cheguen aquí durante o mediodía e hinchables para os máis cativos e non tan cativos. E, dende aquí gustaríanos darlle as grazas ao Concello da Pobra do Caramiñal, a todos os comercios que colaboraron coa directiva da Asociación de Veciños, pois sen eles sería totalmente imposible a súa organización, e sobre todo á veciñanza de a Ribeiriño Conchido, que cada ano sorpréndenos moitísimo máis. Pezas fundamentais para dar continuidade a unha festa que ano a ano ten máis afluencia. Parece que ano a ano cada vez vai crecendo un pouquiño máis, cada vez a veciñanza apóianos máis, está máis involucrada non só co tema da festa, senón coa unión da asociación en xeral, e a verdade é que, a unión fai a forza, e, ese apoio, esa unión que vemos cada día entre os propios veciños é a que nos invita a nós, aos membros da directiva, a seguir adiante cada vez un pouquiño máis. A xornada festiva programada para o 6 de xuño arrancará xa pola mañá e prolongarase ata a noite.